Nadal, Martiño escribiulle aos Reis Magos: Queridos Reis, quero que me traíades un tren cunha locomotora e 3 vagóns. O primeiro, vermello, o do medio, azul e o último, amarelo. Martiño buscou un cordel para tirar por a locomotora e inventou unha cantadela. O tren de Martiño, chu, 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 vai polo camiño, chucu, chucu, chu. O tren de Martiño, chu, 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 vai polo camiño, chucu, chucu, chu. Cando chegou a noite de Reis, díxolle a nai: Hoxe tes que te deitar ben cedo, que esta noite veñen os Reis Magos. Non, eu quero velos. Os reis non entran nas casas dos nenos que non están dormidos. Entón voume deitar cedo. Antes de se deitar, Martiño deixou enriba da mesa 3 puñados de noces e 3 cuncas de leite para os reis. Tamén encheu 3 caldeiros de auga para os camelos. Despois, meteuse na cama e acochouse entre as mantas pensando no tren, na locomotora e nos 3 vagóns. O primeiro, vermello, o do medio, azul e o último, amarelo. Pensando, dormiu. E dormindo, soñou. No medio da noite, o neno despertou coas ganas de mexar. Escoitou unha voz que viña do corredor. Onde lle deixamos o tren? Aquí ou debaixo da cama? Martiño estaba a piques de mexar por el, pero non se atrevía a erguerse, porque lembraba o que lle dixera seu pai. Os reis non entran nas casas dos nenos que non están dormidos. Pero o pobre do rapaz non aguantaba máis. Saltou da cama moi amodo e, nas puntas dos pés, foi ata o baño. Abriu a porta con moito coidado, levantou a tapa do váter e... O mexo fixo ruído, moito ruído. Pero máis ruído fixo a voz que tronou detrás del. E ti, que fas aquí? É que teño moitas ganas de mexar. Cos olliños cheos de bágoas, Martiño correu ao seu cuarto e meteuse na cama. Pensando, dormiu. E dormindo, soñou. Soñou que os reis lle trouxeran unha morea de carbón negro, moi negro. Coas primeiras luces da mañá, Martiño abriu os ollos. Saltou da cama e foi mirar se os reis lle trouxeran algo. Estaban as cascas das noces, estaban as cuncas baleiras, tamén estaban os 3 caldeiros en auga, pero non estaba o tren. O neno mirou.
Buscou e rebuscou por toda a casa, pero non atopou nin rastro do tren. De súpeto, lembrou que oíra pola noite. Onde lle deixamos o tren? Aquí ou debaixo da cama? Martiño correu axiña ao seu cuarto. Mirou debaixo da cama e viu algo negro, moi negro. Meteu o brazo e sacou unha locomotora e 3 vagóns. O primeiro, vermello, o do medio, azul e o último... O último era un penico grande, amarelo e moi fondo. Martiño colleu o cordel, atou na locomotora e foise pola casa diante tirando do seu tren e cantaruxando. O tren de Martiño, chu, chu, chu.